Acción! Hoxe a cola é máis longa e o medo máis grande. Parece que ninguén escoita os nosos berros de axuda. Parece que ninguén escoita a nosa dor. Por que, mamá? Por que ninguén nos axuda? Por que nos odian tanto? Porque moitos gobernos do mundo miran para outro lado, porque o mundo non nos mira, non nos quere ver. Non queren meterse en problemas, aínda que haxa nais e fillas como a nós, sufrindo, aínda que haxa familias enteiras, un pobo inteiro sufrindo. Isto é moi triste, é terrible. Mamá, non deberíamos axudarnos? ¡Axudarnos! Sí, deberían protexernos. Palestina tamén é futuro. Palestina tamén está no mundo, pero ás veces o poder fai que a xustiza se olvide. E que pasa cos que nos atacan? Non hai ningún castigo para eles, para que paren? Moitos din que hai impunidade, que pode facer co noso pobo o que queira, sen que haxa consecuencias. Porque algúns creen que facer a Palestina é legal e debe ser así. Entón, ninguén fará que pare a guerra. Estamos aquí, baixo as bombas, esperando un pouco de fariña a cambio da nosa sangue. Esperemos que os gobernos e as persoas de todo o mundo se unan para deter esta injustiza, esta barbarie, este xenocidio! Pero parece que só escoitan cando hai outras guerras, non cando é o noso pobo, a nosa terra a que sofre. Síntome moi triste, asustada, soa e anoxada. Moi anoxada! Nós debemos ser fortes, para que un día esta voz triste se transforme nunha voz forte, de xustiza, e se nos deixan nunha voz de paz! Poderemos algunha vez vivir sen medo? Non o sei, con esperanza, sí, pero tamén con valentía, para contar o que pasa para exigir respeto. Eu quero que todo o mundo saiba que somos nenas e nais que queremos paz, que queremos vivir nas nosas casas, ir ás nosas escolas e xogar coas nosas amigas e amigos. Xa non poderemos facer nada disto. Xa non o poderemos facer xamais, porque xa non hai casas, xa non hai escolas, xa non hai hospitais. Só hai colas nas de cando me reparten comida e outras veces reparten bombas. Voulles contar aos nenos e nenas de outros lugares o que pasa aquí, para que non se olviden de nós. Como podemos facer, mamá? Como? Eu voulle suplicar ao mundo que non nos abandone por máis tempo. Que saiban que o xenocidio non acabará con Palestina e que o mundo saiba que non hai camiños para topar a paz, porque a paz é o camiño. Non hai camiños para topar a paz, porque a paz é o camiño. Non hai camiños para